Durante 2 anos, a pandemia obrigou a parar este certame, pero neste 2022 Pontevedra retoma o seu Ponte de Tapas. Do 24 de novembro ao 4 de decembro comeza unha nova edición de Ponte de Tapas. Como sempre, dous tipos de tapas, a tapa creativa e a tapa tradicional. A partir de xa se poden inscribir os establezamentos hosteleiros que queran inscribirse en Ponte de Tapas. Este ano esta actividade volve amparada pola marca Pontevedra Capital Gastro e conta ademais cun novo acicate. Por primeira vez servirá para elixir a representante de Pontevedra no concurso de Tapas por Galicia. O establecemento que consiga o primeiro premio do público na categoría de tapa creativa, primeiro do público. Terá o recoñecemento de tapa de Pontevedra e poderá ir representando a cidade na final de Tapas de Galicia, o certamen organizado pola Axencia de Turismo de Galicia da Xunta de Galicia. Na organización do Ponte de Tapas, a Concellería de Promoción Económica conta coa complicidade da Asociación de Hostaleiros de Pontevedra, o EMPO. Hoxe o seu presidente aseguraba que o concurso axuda a dinamizar un mes complicado, como é o de novembro. Como dis, sobre todo da enerxía. A enerxía, a verdade, é que está sendo un pau nas nosas rodas bastante duro. Este certame, sobre todo neste mes, que suele ser un mes bastante complicado para todos os compañeros hosteleiros, pode facer que as nosas contas a final de mes sexan un pouquiño mellores. Como novidade, os días 14 e 15 de novembro instalarase no gastroespazo do mercado unha estación de fotografía. Os hostaleiros que o desexen poderán levar ata alí as súas elaboracións para conseguir unha imaxe profesional de cada tapa que se incluirá no material promocional.